E por que non? Con Carlos Tresandí. ¡Pepo Suevos, amigos! ¡Wow! ¡Wow! Es ahí cascos de todo, si quieres. Teño, teño cascos. Es cascos. Sea es... más barato si os devolves. Bueno, ti e eu, date de conta que ti e eu pertencemos xa a unha xeración. Fala por ti. Bueno, sí, bueno, tío, un pouco máis. Temos que facemos a broma de devolver os cascos e entende a xente da nosa quinta. Sí, sí, pero eu traballo para a xente da miña quinta. Bueno, pois pues, entón está ben. Son os que, son os que teñen cartas. Aí tamén falaches. Os outros meus pobres están aí a ver se sai algo de traballiño. Ti pregúntalle algún destes o de devolver o casco de Mirinda e que che dean 25 pesetas. Iso non no ve, non. Pois mira, vouche contar en primicia unha delincuencia que fixen eu. Adelante, cando era pequeno. Na nosa sección delincuentes cómicos, hoxe Pepo Suevos. Sí. Pois tive unha época que alá na miña aldea xogábamos moito ao fútbol, acabábamos moi deshidratados. E descubrimos que había un xeito de acceder ao supermercado local por unha porta traseira, e daquela levabas o tema do envase de vidro. Erades butroneiros? Éramos butroneiros. Non, porque o furado non o fixemos nunca. Ah, bueno. Éramos moi novos para saber de furados. O que facíamos era ir ali. Eu xa sei o tipo de humor que lle gusta, que sí, río. Sí. É universal. Sí. O caso é que nós collíamos os refrescos, pero por caixas. Refrescos de litro, ao mellor éramos 12 xogando ao fútbol e levábamos 18 litros de refresco, e empachábamos do refresco, claro, quedábamos co casco baldeiro. Sí. Que dirás ti, ia de lo devolver? Sí, pero noutra tenda. Ah! E entón, papábamos o de dentro e cobrábamos pola botella. Ostras, era maravilloso. E aí empecé xa a fazer a monta.